Moi boas a todas e a todos, eu son Dinaf e dou vos a benvida unha vez máis a un vídeo de Galician Gamer. Hoxe quería falar de Final Fantasy VII Remake, pero como é un xogo que está basado no Final Fantasy VII de PlayStation 1, que é un xogo que ten 23 anos, e a verdade tendes vídeos e vídeos e vídeos por aí, vou intentar facer unha cousa máis sinxela e que creo que me vai salir bastante mellor que facer unha análise por extenso. Vou intentar dar simplemente os apuntes máis importantes do xogo, de que vai e como se xoga el, e logo a dar, digamos, os apuntes máis importantes da miña propia opinión respecto ao xogo. Entón, moi brevemente a historia deste xogo, a historia de Final Fantasy VII Remake, cubre as 5 ou 6 primeiras horas de xogo do Final Fantasy VII de Play 1, o que ven a ser a parte de Midgar. Para quen non este familiarizado co asunto, a historia relata a confrontación entre a megacorporación enerxética Shinra, que a través do seu monopolio pois conseguiu posicionarse como goberno de facto de non só a cidade, sino prácticamente todo o mundo, e ao grupo ecoterrorista Avalancha, que recluta o noso protagonista Cloud como mercenario para que os asista nos atentados. Avalancha defende que o espolio enerxético que Shinra está realizando é perxudicial para o planeta e, en consecuencia, para as persoas e para toda a vida, e por iso pois queren destruir, queren voar polos aires os reactores Mako. A nivel de xogo, Final Fantasy VII Remake é un JRPG, pero non é ningún JRPG tradicional nos que te movías por un gran mapa do mundo e logo metíaste en mapas de pequenos sectores como cidades ou covas, nin é un JRPG de mundo aberto como era, por exemplo, Final Fantasy XV. Final Fantasy VII está dividido por capítulos. Cada capítulo ten asociado un mapa que pode corresponderse co que sería unha mazmorra nun JRPG tradicional ou pode corresponderse co que sería unha cidade ou con ambos. De forma normal, antes de pasarse o xogo, un non pode cambiar de capítulo, e non pode cambiar ao mapa do outro capítulo. Estás limitado ao que vas a facer nese capítulo. E logo tampouco é nin exactamente un JRPG por turnos como eran os Final Fantasy clásicos, nin tampouco é un JRPG de acción como podería ser, pois, eu que sei, Kingdom Hearts, sino que está nun terreo intermedio no que as accións máis básicas do combate se realizan en tempo real, se realizan pois, pulsando os botóns, a transición da exploración ao combate é inmediata, e logo ti atacas pulsando un botón, esquivas pulsando outro botón, defendeste pulsando un terceiro botón. Pero logo, esas accións básicas pois van cargando unha barra de tempo que tes debaixo da vida, e cando esa barra se carga, pois podes abrir un menú que pausa a acción e pois realizar unha habilidade especial como un feitizo ou un combo ou unha cousa así. Así que estamos, pois eso, nun sistema intermedio entre o sistema de turnos tradicional e o sistema de acción. Logo, antes de pasar a dar a miña opinión, un pequeno apunte, sen spoilers. Este xogo chamase Final Fantasy VII Remake, pero non é propiamente un remake de Final Fantasy VII. Aparte de que non cubre a totalidade da historia do xogo, hai un par de cambios na historia, concretamente hacia o final, pero vanse vendo pequenas pistas ao longo de toda a historia, que parecen comprometer a fidelidade da trama de posteriores xogos respecto ao xogo original. Así que técnicamente, a pesar de que durante a maior parte do xogo aguanta moi ben o tipo como remake, non é técnicamente un remake, pero falaremos diso máis adiante. En xeral o xogo busca ser espectacular, e non vou dicir que non o consigue, pero iso trae consigo unha serie de consecuencias. Creo que
mellor comparativo que se me ocurre que Nomura é algo así como Zack Snyder dos videoxogos. Sabedes isto que se di de Zack Snyder, de que das de 300, que un cómic que xa está feito e tal, é capaz de traspasalo a unha película espectacular cuns planos brutais e tal, é capaz de captar de forma moi espectacular a emoción que pretende transmitir o cómic, pero logo polo facer unha cousa súa propia quedalle algo que é simplemente espectáculo valeiro. Pois a min dá a impresión de que a Nomura lle pasa algo parecido. Durante o que é a maior parte do xogo, penso que estou de acordo co que se di de que adapta de forma bastante respetuosa a trama do original, que no meu caso ven a significar que collen os eventos do original e expándenos ou adáptanos a alta definición que lles permite a PlayStation 4 e consiguen que sexa unha cousa moito máis espectacular do que éramos capaces de soñar que pudese ser un videoxogo al ano 97. E logo os personaxes que viron a súa personalidade expandida ou os eventos da trama que suceden de outra forma ou que non sucedían, polo xeral buscan expandir sentimentos que se encontraban xa no original. Por exemplo, eu creo que o que máis me gusta de todo isto é Cloud, non é ningún dos de Avalancha, non é ningún outro personaxe. Podería ser Barret, pero quedome con Cloud por riba de Barret, Aerith e compañía, porque Cloud é un personaxe que no resto dos crossovers nos que participa, como Final Fantasy Dissidia ou Kingdom Hearts, está visto algo así como unha especie de heroe calmado que non perde nunca a compostura e que trata de ocultar os sentimentos que ten hacia os demais e tal e cual. E neste xogo buscaron ir un pouco máis alá no personaxe e reflectir que é un pouco un inadaptado social, que lle custa interactuar co resto da xente e pode repeler un pouco conforme vas xogando e escuitando as conversacións que ten e as respostas que dá, pero penso que iso é un gran logro, porque precisamente o protagonista sería o personaxe co que quererías que o xogador se identificase e, polo tanto, si quixese ser complaciente, pois farías que o personaxe quedase ben en todo momento. E resulta que non, resulta que en moitas ocasións Cloud queda fatal, porque acaba de ser moi borde, innecesariamente borde, e a contestación que deu estaba completamente fora de lugar. E está completamente fora de lugar porque non é consciente de hasta que punto está fora de lugar, non é consciente de como non é capaz de responder adecuadamente a esa situación e responde cunha bordería. Pero estaba falando do espectáculo e o espectáculo ten unha serie de consecuencias. Os minixogos. Os minixogos é o problema. Os da moto todavía teñen un certo pase, polo menos para min, porque os arrastramos do original. A pesar de que traen consigo a un dos personaxes máis innecesarios, sobre todo tendo en conta que a súa implicación real na trama de todo o xogo. E las sentadillas, a pesar de que acabei odiando bastante, sobre todo na versión das dominadas, tampouco é o que máis me saca de quicio o do baile. O do baile, vamos a ver. O do baile ni siquiera está ben feito como minixogo de baile, dende o meu punto de vista. Entre que non é clara a interfaz e que non entendo moi ben cal era a necesidade de meter un minixogo de baile no Final Fantasy VII, a excepción de que eres Nomura e querías convertir Final Fantasy XV en musical. Digamos que o que máis me saca de contexto de todos os minixogos. Logo, volvendo ao espectáculo como algo positivo, está o sistema de combate. O sistema de combate
eu entendo como a evolución natural do sistema de combate dos anteriores Final Fantasy. Se miramos atrás e miramos como foron evolucionando os sistemas de combate dos Final Fantasy desde o 1, 2 e 3, que era un sistema de batallas por quendas pechada, como en Dragon Quest ou en Pokémon. Logo, ese proceso que se fai do 4-9 de ir asentando cada vez máis as barras de tempo, o sistema de batalla en tempo continuo VTC, no que se carga unha barra e iso determina a orde e a frecuencia das quendas. Cun pequeno paréntese no 10 que revisa a fórmula das batallas por quendas estáticas coa alteración da frecuencia da orde do VTC, e logo pasando directamente ao 12 e o 13, porque o 11 e o 14 son MMOs, que vamos os deixar un pouco aparte. O 12 e o 13 pois fan como diferentes revisións dos VTCs. O 12 unha revisión na que te moves libremente polo mapa de batalla, e o 13 unha revisión na que o importante é a xestión de formacións durante a batalla, o cambio de formacións durante a batalla. E logo, se tivese que escoller unha progresión natural con respecto a eses sistemas, eu diría que a progresión natural é a do 7 remake, non a do 15 cando saliu, non xoguei os DLCs. Teñen mérito que modifican o sistema de combate, pero o 15 vanilla, o 15 cando saliu, pois tiña un sistema de combate que, se comparo co do 7, estaba un pouco fora de lugar con respecto aos anteriores Final Fantasy. Final Fantasy VII Remake presenta un combate con bastante profundidade e que ao mesmo tempo busca dinamizar todos eses menús e todas esas leccións estratégicas que se tomaban en anteriores xogos. E a pesar de que en ocasións necesitas ter máis neuronas traballando das que eu probablemente teña, porque a veces cando tes varios inimigos diante ou cousas así, pois atraballaste moito e en cando empezas a perder dominio do combate é moi difícil remontar. E logo ten momentos nos que me parece que o deseño falla un pouco, como cando tes que enfrontarte a inimigos aéreos con personaxes a melee e non tes inimigos terrestres para cargar as barras de tempo. En xeral, penso que é un sistema de combate moi entretido, moi divertido e moi espectacular. Pero todo ten o seu lado malo e o sistema de exploración, pois a verdade que é bastante linear, as misións secundarias en xeral son bastante repetitivas, e boto de menos unha exploración máis libre. Pero en conxunto considero que o xogo pois é bastante divertido si tes en conta o que vas, si tes en conta que vas a ver Final Fantasy VII convertido nun espectáculo e unha vez o entendes como o espectáculo de Final Fantasy VII Remake, pois sí que teño que admitir que, polo menos para min, é bastante entretido, bastante divertido. E imos ir dando paso á última parte do vídeo, pero antes quería deixar pois un pequeniño espazo para que a xente que non quere escoitar falar de spoilers non teña que comerse os spoilers. Vamos a poñer aquí un cartelito ou algo e que a xente poida saltar a despedida directamente. Ben, non sei se vai haber xente que se quede aquí sin saber cal é o xiro final. É dicir, canta xente non lle importa escoitar spoilers que non xogase o xogo nin vise ningún gameplay nin nada. Pero, por se alguén queda nese infrecuente caso, basicamente o final de Final Fantasy VII Remake, os protagonistas enfrontanse a unha personificación do destino, estes ecos que foron aparecendo ao longo destas fantasmas que se chaman ecos que foron aparecendo ao longo do xogo, pois son unha personificación do destino, e enfrontanse a estes seres coa intención de cambiar o acontecido no Final Fantasy VII original, coa intención de desvencellarse dese destino. Derrótanos e acontecementos que ocorrían na línea temporal original, como a morte de Zack, unha
as mortes máis importantes do universo de Final Fantasy VII, sobre todo para o que é a motivación do seu protagonista e a súa identidade e tal. Pois basicamente esa morte é completamente reescrita. Aparece na escena final, Zack sobrevive a súa propia morte. Esa escena que sería en Final Fantasy VII Crisis Core en PSP, pois aparece reescrita. E todo isto non tería sentido sin os acontecementos de Final Fantasy VII original. En teoría isto ocorre, digamos, no mesmo tempo, no mesmo momento da historia que Final Fantasy VII, pero hai unha serie de personaxes que tiveron que viaxar ao pasado desde unha liña temporal paralela, que se entende que é a de Final Fantasy VII original, viaxan ao pasado desde esa liña temporal paralela para cambiar o destino, para cambiar a historia. Esta historia non ten sentido se estes personaxes non viviron esta liña temporal, este Final Fantasy VII original. Por lo tanto, a pesar do antiintuitivo que podría sonar isto, Final Fantasy VII Remake ocorre despois de Final Fantasy VII original. En teoría ocorre ao mesmo tempo, pero ten que ocorrer necesariamente despois dos acontecementos do VII original, polo menos para as persoas que viaxeron ao pasado, porque senón non terían a motivación de viaxar ao pasado e de cambiar o seu destino. Así que técnicamente isto non é un remake, non é ni siquiera un reboot, isto é unha secuela. Non me apetece pararme moito máis nisto. Hai xente que o valora porque consigue sorprender nun xogo no que esperaban saber todo o que iba a pasar. Hai xente que o valora porque permite que o equipo conte a súa propia historia en lugar de ter que estar atados á historia que contou o equipo do set original hai 23 anos. Podo estar de acordo coa segunda. A segunda para min si ten un valor, que Nomura, Kitase e o seu equipo poidan contar unha historia diferente a que se contou hai 23 anos, poden contar a historia que eles queren contar neste momento, sí que ten un valor. O primeiro, o de sorprender nunha historia que sabíamos todos o que iba a pasar, ou creíamos que sabíamos o que iba a pasar, lamento decir que non o comparto, non son unha persoa que valore a sorpresa na ficción como un obxectivo. Xa dixen no vídeo de Dragon Quest que prefiro que me contes unha historia de forma interesante a que me contes unha historia sorprendente, e dende logo pois considero que a xogada non é moi honesta, porque poslle remake no nome, véndelo nos anuncios como o remake máis esperado de todos os tempos, e a xente vai a xogar, pensa que vai a xogar unha cousa que para min non vai a xogar. E o fastidiado é que durante o primeiro 80 ou 90% do xogo sigues pensando que vas a xogar ese remake, que estás xogando este remake de Final Fantasy VII, e logo chegas ao final e é unha de... Por certo, isto era unha secuela, pero non vos preocupedes que nas próximas entregas vamos a manternos fiéis á historia. A ver, amigo, cambiareches a morte de Zack, tes que darlle unha explicación a iso, tes que darlle un pecha a iso, porque non sei se determinadas cousas do original teñen sentido con Zack vivo. En fin, dixen que non me iba a liar demasiado con isto, pero creo que xa me está levando demasiado tempo. Non son demasiado fan do Shiro, non me gusta como leva esta xente o tema das viaxes no tempo, pareceme que o usan como un recurso relativamente barato para facer a historia innecesariamente complicada. Xa pasaba algo así no Final Fantasy 1, xa o arrastramos do Final Fantasy 1, pero creo que aquí cada vez é máis evidente, é como as viaxes do tempo de Kingdom Hearts, e honestamente é a parte que menos me gusta de Kingdom Hearts, entón
non me parece, ni me gusta, ni me parece que sexa o lugar de facelo, ni a forma de facelo. Con isto pois daríamos final á parte dos spoilers. Imos ir rematando, entón. Si queredes así como unha conclusión de si recomendo Final Fantasy VII Remake ou non, direivos que depende, polos motivos xa explicados no vídeo. Pensade ben se é o que queredes xogar ou non, e se é o que queredes xogar, pois sí, dadlle unha oportunidade. Si non vos disgusta o que se vos ofrece, pois eu penso que podedes pasar bastante ben. Si estades esperando outra cousa, pois igual vos recomendo que non o collades, porque igual vos sentides enganados. Sin máis, espero que vos gustase o vídeo. Lamento ter tardado tanto. Lamento non ter dito todo o que quería dicir. Hai cousas que o mellor quería dicir, pero que me requiren igual máis tempo, máis preparación. A miña relación cos vídeos é complicada, pero bueno, imos intentar seguir saindo adiante día a día. Cuidadevos moito e vémonos no próximo vídeo.